Benvidos e benvidas un día máis ao Axóusere. Hoxe é o noso capítulo 51 do Axóusere. Casi como os anos que nos sentimos que temos, pero realmente non temos, así que, bueno, hoxe temos bastante actualidade, en concreto Silvia vainos a dar unhas pinceladas do que está sendo un tema candente últimamente na política galega, que, por certo, empezou en Galicia e xa dá o paso a nivel estatal. Silvia, contanos. Bueno, empezamos fuertes porque últimamente a actualidade, por desgracia, non para, cunha noticia de Praza.gal que, no seu titular, son así: Sanidade xa enviou a inspección a 110 médicos para promover o remate de baixas laborais. Esta basicamente é a noticia máis, máis central. Despois temos outras noticias relacionadas con estas, como unha de logo de Galicia, que entendemos que é probable que publicaran en preparación para esta política, que non digo eu que estén relacionados de ninguna maneira, pero que se titula tamén El noroeste español registró en febrero 10.000 bajas laborales más que altas. Ui, que relación vemos aquí, É interesante, non? Dende logo. Que é unha casualidade que non... E ademais creo que é unha... Bueno, é prácticamente unha noticia... Es que tampouco fala en Galicia, sabes? Como que fala do noroeste, como que vai entreveladamente planteando unha base, un contexto, para casualmente despois decir que mira ti, que están inspeccionando os médicos para promover o remate de baixas laborais. E ademais hai outra noticia relacionada con isto, que non sei se queres Sí, por favor. entrar. Mira ti, que casualidade, que Praza.gal publica outra noticia titulada O Sergas recorta o soldo de médicos de familia con pacientes coas baixas laborais máis longas. Se entramos na noticia, establece que Sanidade liga o 10% do complemento de produtividade persoal dos médicos de familia a que as incapacidades temporais da poboación que atende non se desvíen do estándar ou a que respondan un mínimo do 80% das altas propostas pola inspección. Isto é unha cousa, dende logo, totalmente normal, non? Entendemos que a prioridade, a sanidade está tan ben, e digamos que a xente está tan sana, Todos será... sabemos que o problema que ten ahora mismo a sanidade, se ti lle preguntas a xente pola calle, Anxo, ti, por exemplo, cal é o teu maior problema ca sanidade ahora mismo? Pois que peden cita no centro médico. No. No, Mal. O teu problema é a coa resposta sanidade mala, dende logo. é que dan demasiadas baixas. Eu non sabía, non sei. Eu, a verdade que para mí non sei, eu non sabía que estaban dando tantas baixas. De feito aquí, outras cousas que pon a noticia, que evitar as baixas de maior duración equipárase a outros indicadores como gasto farmacéutico ou prevención de condutas perxudiciais para a saúde, vale. O de prevención de condutas perxudiciais, sendo médico familia, entendo. Pero o de ligar o gasto farmacéutico tamén á produtividade, outro temón. O sea, quero che dicir. Entón, ora, ti sendo médico de familia, que xa me parece... Home, non coñezo as condicións dos outros médicos, pero me pareceme un traballo bastante duro, porque, pese ao que pode parecer, non hai tanta xente e están os centros un pouquiño saturados, non sei. A ver, a mí pareceme que atender a 50 personas no mesmo día e darlles unha boa atención primaria, unha boa cobertura... Pouca cousa. Pois eu creo que ao mellor non é o máis axeitado. Pouca cousa. E despois, ademais, van a ter como na parte de atrás do seu cerebro dicindo o meu complemento de productividade do meu sueldo vai en función da cantidade de baixas que non dea e de que a xente non gaste moitos medicamentos. Non, na cantidade de altas. Bueno, claro, é verdade. Quer dicir, aquí é unha cuestión... Claro. Eu quero pensar que efectivamente os médicos van ser profesionais e tal, pero que pasa? A ver, algúns que si, outros que non. A maioría van a ser profesionais, evidentemente, pero que pasa? O que incentiva realmente, o que está detrás desta norma da Xunta é incentivar dar unhas altas que non atendan realmente a motivos médicos. Quer dizer, eu confío nos nosos profesionais, confío na inmensa maioría dos profesionais, pero o que non pode ser é que a Xunta o que estea é condicionando o salario dos traballadores en que fagan profesionalmente o seu traballo ou non. É dicir, é dende logo moi desdeñable. A realidade, eu penso, sinceramente, que ao mellor ten bastante máis que ver se se paran realmente a analizar os datos, se se paran realmente a mirar as cousas, é por que algunhas baixas se alongan semanas en vez de durar o que teñen que durar
ao mellor ten algo que ver con que non nos dean cita no médico, non? E que as probas tarden máis. É que as probas tarden bastante máis do que deberían, Claro. que tarden un mes en facerche unha proba que é indispensable para poder darche unha alta. Que pon prueba urgente dentro dun mes. Efectivamente, ao mellor, se a Xunta destinara fondos e recursos a ese tipo de cuestións, pois sería máis eficiente a Anxo, non administración vexo. e habría baixas pois que foran máis razonables dentro do tempo. En calquera caso, o que busca a Xunta clarísimamente é poñer o foco onde quere poñer o Nos foco. traballadores que son uns Nos traballadores, parásitos. que son os parásitos. Pero que ademais eu Decir, non eso sei de onde sacas ti esta relación entre que a calidade da sanidade que che dan e a túa saúde, Anxo. Eu non sei de onde sacas esta relación, porque a mí non me Supoño parece que que será teña imaginación. non me parece que teña ninguna relación que ti teñas unha boa atención primaria de saúde a que ti teñas menos problemas de saúde e necesites menos baixas, porque isto, sabes, parece unha locura, como que me faltan cousas aquí. Sí, dende logo é O normal é, en vez de invertir máis en sanidade para que a xente estea mellor e se melloren máis rápido e vaya todo mellor, é invertir ese diñeiro en darlles ese diñeiro aos médicos se che dan a alta antes de que ti estés preparado. Porque máis se che dan a alta antes de que ti estés preparado, para nada vai ser probable que ti despois teñas que coller unha outra baixa. reincidencia, claro. No, todo o mundo sabe que se non te curas ben, despois estás moitísimo mellor. Isto é o que lle chaman, Moi injustamente, por certo, ideas de bombeiro, porque os bombeiros, dende logo, teñen bastante mellores ideas que estas. Pero, home, dende logo é bastante penoso, porque o problema de todo isto é que vemos como un discurso cada vez que intentan meter máis e máis e máis, o problema é que meten, ademais, dentro do saco do absentismo, non? Que ao final... É o mismo estar de baixa que o Claro, absentismo laboral. claro, mete a patronal, mete todo no mismo. Evidentemente o PP, como portavoz da patronal dentro do sistema político, pois mete todo como se fora absentismo, como se fora algo voluntario do traballador. Evidentemente hai que ir detrás do fraude. E se hai algo de fraude, pois está ben que se mire. Pero ese non é o problema principal que ten a xente. No. E ese non é o discurso que ten que ter un goberno serio. Un goberno, polo menos, que mire pola xente. O problema é que temos un goberno que non mire pola xente. Isto xa, perdonade que me envalentone e que me meta xa un pouco o discurso, pero que é certo, jova. É que non pode ser, non podemos tolerar este tipo de discursos por parte dun presidente da Xunta de Galicia, que nin siquiera é o conselleiro ou conselleira de Sanidade ou conselleiro de Traballo, nin... No, ainda que fora, o sea... E ainda que fora tamén sería grave. Pero é que o problema é normalizar, poñer o foco no traballador como si e ademais obviando que os profesionales, os médicos deberían estar facendo o seu traballo de maneira profesional. E darlles libertad para que fan o seu traballo entre os seus millores criterios, non impoñer criterios que son claramente políticos e económicos e ademais que é contraproducente, o sea, que Que son calquera contrarios persona... a calquera criterio de saúde. No, e aparte son contrarios á Constitución e a toda a legislación laboral, porque todos os traballadores teñen dereito á saúde no traballo, é un dos dereitos máis básicos e máis importantes, incluso máis que horario, quero dicir, que ti tiñas dereito a que se mire pola salud no teu traballo, pareceme o primeiro. Eu o que non entendo, sí que o entendo, pero eu creo que se o falamos entre todos, por que a Xunta, preguntémonos todos por que a Xunta agora está tan preocupado co suposto absentismo ou as baixas máis prolongadas das que deberan, en vez de mirar de atender ao sistema sanitario, e non de que Galicia sexa un das zonas do Estado con máis mortes por accidente laboral. Sabes como se soluciona eso? Dando alta antes. Efectivamente, así seguro que morre menos xente no seu posto de traballo. É pura lógica. É dicir, ese é un problema de verdad que debería mirar a Xunta. Por que Galicia destaca de todos os territorios que hai dentro do Estado español, por que é unha das zonas con maior taxa de mortes laborais? Xusto aquí teño dato, unha morte no traballo cada semana. A siniestralidade mantense en pleno debate sobre as baixas. Isto é a cuestión, non? Quen nos goberna e en que está centrando o seu tempo. E a min parece, vamos... E máis o problema máis grande que ten a nosa economía, todos sabemos que é o gasto inmenso que generan as baixas laborais, non que os pequenos empresarios teñen menos porque os monopolios lle comen mercado, non que agora nos metan aí a polos ollos e por todas partes, que, bueno, ese é outro tema laboral. Eso non. Que a inflación reduce a competitividade das empresas pequenas... Porque eu estou de acordo en que hai moitos cursos, ostras, hai unha carga administrativa en moitas empresas que tamén se debería desgar. Non. O máis grave son os 3 días que se colle un traballador por unha gripe. Que podía coller un e vir traballar con gripe e, a poder ser, enfermar a todo o mundo. Bueno, ou seguimos a sanidade por rematar este tema,
a min que me expliquen por que un paciente crónico ten que, aparte de facer as revisións, ten que, aparte de estar todo, por que ten que ter unha cita específica para renovar a receta do tratamento que non se lle quita, a non ser que vaya a unha revisión e llo quiten. É dicir, eso sí que aforraría bastantes administrativa citas. innecesaria. Carga administrativa innecesaria, pero non. Vamos a poñer o foco en riba do traballador, poñendo o traballador como que é malo. Isto é o que se dedica ao Partido Popular, por desgracia, no noso país. En fin. Máis que este discurso cos empresarios non o hai, porque cando se critica os empresarios porque fan barbaridades, o discurso suele ser, no, pero non todos, home, non todos os empresarios son así, que é verdad, obviamente, pois non todos, pero cos traballadores non, cos traballadores claramente todos collen baixas porque intentan traballar o mínimo posible porque están intentando rapiñar e, sabes, como que están intentando escabullirse o seu traballo o máximo posible. Porque realmente o que a nós teríamos que encantar estar no traballo e estar 24 horas no traballo, que é o noso deber. Bueno, en fin, ese é o discurso que hai e é moi... Temos bastante máis de actualidade, pero dende Sí. logo este é un tema do que vai dar moito que falar, Sí. e imos a ter que estar bastante atentos. E a ver como están os datos que se generan a partir desta medida, Correcto. Porque xa, por exemplo, que comentaba Silvia, non? Que hai unha noticia da Voz de Galicia que pon o marco no noroeste sí, o peninsular noroeste de como un España. marco, que dicir, cales son os datos galegos? Por que ao mellor coise ese marco e non Home, fala da pero siniestralidade? porque Rueda é un gran compañeiro, un gran colega e está legislando, sabes, a súa política de pasos pois xa axudan a Asturias e así. Correcto. En fin, Silvia, cal é a seguinte... Seguinte noticia, seguinte falando tema de actualidade? tamén na área sanitaria, fai aquí Galicia Ciencia, publicou noticia de histeria a psicofármacos. Un estudo galego revela os sesgos de xénero que persisten nas consultas médicas. Aquí, subtítulo, unha revisión bibliográfica liderada dende a UDC demostra que ante os mesmos síntomas elas tenden a ser máis cuestionadas e diagnosticadas sen probas complementarias. E, bueno, claro, eu a nivel estadístico, pois non che sei, pero a nivel personal podo dicir que este é un tema moi de actualidade e, ademais, non só falo por min, porque eu isto falo cas miñas amigas ou incluso cando vexo publicacións en redes sociais sobre mulleres que sacan testimonios, eu vexo que hai moitísima interacción con eses posts. E eu vexo que en todas as áreas sanitarias, quero che dicir, tanto en medicina de familia de ir e que ti lle digas, pois teño esta presión no peito e que che digan, pois antidepresivos, hasta hai datos estadísticos de que as mulleres non se lles diagnostican os infartos o suficientemente pronto porque os síntomas, cando se estudian, non se estudiaron os síntomas en mulleres. E resulta que os síntomas en mulleres dun infarto son diferentes. Non é tanta mítica presión no peito, sino que pode ser unha cuestión máis de acidez, por exemplo, se tens moita acidez, ou outros síntomas que nós non coñecemos porque non están tan no discurso público, que hai moita xente que se presenta no hospital e realmente tiña un infarto. Ou incluso lín outro día unha noticia dunha chica que tamén que tiña dolores de cabeza e a mandaron con ibuprofeno, tiña un tumor. Que isto pode che pasar sexas muller ou home, quero che dicir, e hai veces que pois, os médicos cometen errores, son humanos, pero está claro que isto é sistemático, porque non é que lle pase nin a unha, nin a dous, nin a tres, nin a catro, nin a 20, nin a 20.000 personas. Entón, cando ti ves que isto é así e cando leva sendo moitos anos así, haberá que cambialo, porque ahora sabemos que hai un problema. De feito, non paran de salir noticias de primeiro estudio, hasta fai 2 ou 3 anos, a medición para computar se ti, cando tes a menstruación, tes unha hemorraxia e un flujo normal ou normal, hasta fai, que eu non che minto que creo que se non foi 2 ou 3 anos, medíano con un líquido que non era sangue. Estaban medindo a cantidad con agua, por exemplo, pero non ten a mesma densidade. E estamos falando, creo que, eu non sei se foi en 2019 ou 2020, que me parece unha locura. E enfermedades como a endometriosis, que hai que parece que é unha cousa super nicho e despois salen estadísticas de, pues non quero inventarme, pero unha cantidad de población que se endometriosis se tuveran os homes, por exemplo, cáncer de próstata, campaña de mírate, esta edad, sabes, e todos estamos, pues, a endometriosis é unha enfermedade que é paralizante, que é unha dor paralizante, e hai mulleres e mulleres e mulleres que ten, e as que están sin diagnosticar. Porque non tes esa información. E ti, ao final, por un lado, non tes esa información. Vas ao centro de saúde aos médicos e ainda por enriba, se a resposta deles é non, ti non tes nada, aparte... Ou esos son nervios. Aparte, sí, eso é o máis normal, eso é unha ansiedade que tes aí, que é verdad que ansiedade temos todos, e cada día máis, pero bueno, Sí, pero tes outras cousas. Quer dizer, ao final o problema é que moitas veces
Justamente por esta visión machista, que é así. O gallá foron a ladiña No, que no, no, un no. lema que se repite, pero é certo. Estes datos están aí. Colganche o rollo de, estás nerviosa, toma un ansiolítico. Sí. Que ti faláramos algunha vez da estadística de cantidade de mulleres en Galicia que están en ansiolíticos. E era un dato, non sei se La metade. falábamos 30, 40, 50%. Sí, non, por riba Era de certa idade é Era prácticamente unha a metade. locura. É unha Entón, se ti barbaridade. xa tes unha enfermidade que non hai moita difusión sobre o tema, gracias a Dios as redes sociais aí sí que xogan un pouco, e vas aos especialistas, que son os que teñen que saber, e che din, mira, non tes nada. Ti xa te pensas que estás, o sea, ademais generache un estrés moi grave de ou pensas que tes algo e que non che dan diagnosticado, que é un problema moi grave, ou pensas que efectivamente que te estás inventando cousas e que é a tua ansiedade. E despois, incluso, diría que hai outro problema máis alá, que cando ti chegas a vos profesionais, porque os hai, e eu teño chegado a vos profesionales, despois topaste con outro problema, que é a terceira barreira do problema, que non hai estudios sobre o tema. Entón, incluso hai profesionais que se intentan, sabes, que se Sí, actualizan, porque que non son, hai unha información, non hai realmente unha catalogización de certas non cuestións, hai moitísimas cousas que non están nin sequera estudiadas. folletos de información rápida, vamos. E hai moitas cousas nas que non hai fármacos, porque ti para generar fármacos e tratamentos simplemente tens que estudiar. Entón xa, a terceira barreira é que ti podes chegar, ou podes ser unha persona superconcienciada, pode ser que ti te informes, e chegas a un profesional que tamén é un profesional boísimo, e o profesional boísimo dixe, tens que tomar a píldora. Porque é o único tratamento para todos os problemas hormonais que teñen as mulleres, que hai moitísima variedade, aparentemente, a única solución é a píldora. E claro, é que o propio profesional entendo que o teu traballo ten que ser moi frustrante, ti, porque ao final ti sabes todos estes problemas, sabes que existen, só a píldora. Se a píldora che senta mal, se non a queres tomar porque é un fármaco moi xenérico, é como se ti tes unha enfermedade concreta e te dedicas todos os días a tomarte un ibuprofeno, e ademais que che pode generar moitísimas reaccións con moitísimos outros medicamentos que xa estás tomando, estás fastidiadísima. Quero che dicir, ao final, a ver, a solución está clara, invertir nestes temas e, obviamente, concienciar E darlle a importancia que se merece. Pero unha vez que ti teña financiación para os estudios, aí xa os profesionales da sanidade xa se van ter que, vamos, vai ser ineludible que ti digas, mira, eu sei que isto existe porque existen estes fármacos e existe este problema. Entón, bueno, é un tema moi xenérico que É un esperemos tema que dá para moito, pero Exacto. quero dicir, está ben que o trouxéramos aquí, polo Sí. menos para darlle un pouco de visibilidade, porque é un problema do que se fala pouco realmente, o sea, o movemento feminista creo que conseguiu avanzar en moitísimas cousas, Sí. eu creo que como sociedade somos bastante mellor que fai 10 anos en moitísimas cousas, pero esta é unha das tarefas pendentes Moi realmente, pendente. porque como non é algo do que se fale No. moito, e incluso que está medio normalizado. Totalmente. Porque ti, a ver, non sei o que queres contar da túa vida personal, pero Non, eu estou nesta situación de ter problemas hormonais que claro, me digan a única, bueno, aparte do tema de adelgazar e a gordofobia nos médicos, que non quero abrir este melón, pero hai, pero haina, non todo o mundo, non todos os, non se todos ofendan os aquí e non me sectores, pasou en todos os médicos, pero pero as dúas maneiras, estadísticamente hai sí, moito. e as Que a min personalmente, a min chamame a atención, claro, eu algunhas veces que vas ao médico e tal, por historias, por lo que sea, por unha amigdalite, por bla, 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 por unha eu vida acórdame falar moitas cousas con Silvia, escoitar e eu quedarme aterrorizado porque é en plan, cousas que eu teño esos síntomas, eu vou ao médico, me miran, me atenden e tal, Silvia é en plan, iso é unha eu teño tontería, ou ido por non sei por que. otitis e amigdalitis e que a mí me digan que eu teño que adelgazar. Quero che dicir, É que é terrible, que eu é unha entendo cousa. que eu non son negacionista de que ter sobrepeso non é ser tal, pero hai outro problema que tamén está relacionado con eso, que cando ti tes problemas hormonales, por exemplo, o síndrome do ovario poliquístico que acaban de renombrar por, non me acordo agora, que fixeron un bo cambio, que vamos avanzando, pero un dos Que nin síntomas, sequera lle ven chamar poliquístico, creo que lle non, cambian o nombre, sí, porque sí. metabólico e tal, pero bueno, un dos síntomas que ti tes que é a resistencia á insulina, sabes que provoca, Anxo? Que che sea moi difícil perder peso e que che sea moi fácil ganar peso. E eu teño ido ao médico e que che digan que para tratar o ovario poliquístico a solución sea ou tomar a píldora ou perder peso. Entón, ti estás me dicindo que eu teño unha enfermedade hormonal que é moi difícil perder peso, que se pode facer, pero que é moi difícil, e que o único tratamento existente que hai, aparte de a píldora é perder peso, é que me parece que te estás rindo de min. Xa, total. Que se non existen outros tratamentos, pois nos fastidiamos. Bueno, sí, que este tema Dá para falar moito, outros dá para días, moito, dende logo. Pero bueno, eu que creo non que estades solas, chicas. O sea, de verdad, non estades solas. De feito, a mierda é que estamos todos no mesmo barco, pero bueno.
Bueno, pero é un tema que hai que ir falando. Sí, O que sí. debería haber é campañas, polo menos, da administración Sí que hai algunha de campaña, sí, formación eso é ou de verdade. dar, aínda que sea quer dicir, hai 20.000 cosas que se poden facer a este respecto e non me consta Ca endometriosis sí que de se que fai haxa bastantes moita cousa. campañas de, pois eu vou aos baños e vexo carteles, no, de se a túa regla é moi dolorosa e tal. Claro, pero despois é o que falaba do terceiro problema. En caso de que se ti te conciencias e tal, Mm. mentras non haxa inversión en investigación, estamos na mesma. E despois nas casas. Aí sí que creo que Bueno, es que eu creo que hai que recoñecerlle que durante estes anos están facendo un traballo moi sí. importante de base de investigación tamén, pero de pelear, para, bueno, para que se fale deste tema e que se mire, Sí, realmente. ademais a min gustame moito unha cousa que aquí agora xa está claramente isto no discurso público porque eu a moitas veces entro en Instagram e sale o mítico estudio de los hombres dicen que las rubias son más guapas e hai moitísimos comentarios de chavales poñendo estudiar endometriosis. E eu, mira, Correcto, hai que seguir a isto. totalmente. Bueno, seguinte tema de actualidade, Silvia, que temos para falar hoxe? Outro tema tamén que non ten perda, Anxo. El diario.es presenta esta noticia que Rueda resta importancia a que a estrela da TVG pagase aos guionistas por debaixo do convenio. Seguro que non é o único. Wow. O presidente da Xunta descarta pedir explicacións aos responsables dos medios públicos por contratar a produtora de Roberto Vilar, condenado por despido improcedente e impagos a un traballador. Pero, sin dúbida, a frase que nos temos que quedar ante estas preguntas é a resposta de Rueda dicindo seguro que non é o único. Guau! Que opinas, Anxo? Bueno, eu creo que esta frase podes aplicar a moitas cousas, non? Sí, Un maltratador, por tamén, exemplo, non. A ou verdade é que non por son poñer un exemplo, pero estadísticamente destes no estadísticamente, clavo, sí. pero isto é un exemplo No, moi no, moi tal heavy, cual. que me podes decir demagogo, vale, pero 50.000 historias. É xustificante que non sexa o único, de verdad, é xustificante que non sexa o único. Que non cumple o convenio é un programa que se fai na televisión pública, con diñeiro público, que debería ser exemplo de todo bo, e de repente é exemplo de todo malo e parecenos ben porque non é o único. Isto, de verdad, vivimos nunha mediocridade non, nunha cutrez Sí. absoluta. Sí. É que o vamos, é que é, en fin, inaceptable. E o problema de todo isto é que, como non temos esfera pública galega, como isto cae en saco roto prácticamente e non se fala, porque claro, isto chega a ser Ayuso, Telemadrid, Eso é e verdade. nos enteramos todos. Eso é verdade. E nos enteramos todos, pero claro, como é Galicia, non, aquí non pasa Non, nada. ah, Agora vemos a Feijóo, meu pobre, que non lle dá para máis. Claro, non se sabe defender nas entrevistas, pero claro, durante moitos anos era o moderado, porque parecía que facía algo. Por qué? Porque non tiña un xornalista que lle preguntara algo de xeito e que o retratara realmente non é que non tuvera un xornalista que lle tratara algo de xeito, é que se tiñas algo de xeito non estabas ali. correcto, O pero, sea, pero por como teñen é que todo sí, claro. por como teñen todo montado aquí Exacto. ou non sabemos como funciona De feito, a prensa en Galicia, que algún dos entrevistadores que lle fixo preguntas incómodas alá na capital tuvo que marchar de aquí. Non me parecería unha locura. correcto. Entón, claro, ao final isto é moi desdeñable, que estamos aquí xustificando pois que se lle pague por debaixo do convenio a un traballador. Pero isto que É é? que xa nin xustificando, o sea, xa Nada, temos aquí Pepiño, que un crack. gato por aí. Xa nin xustifica, Anxo, porque xustificar sería dicir, bueno, é que dalle igual, porque como fan o resto, Ben, non está ben, buscando fíxala que mal ten. claro, non está Ti buscando non unha despediches. excusa, nin sequera está buscando unha excusa, estáche dicindo a ti, faino a ti tamén, non seas tonto. Hombre, por favor. A poder ser, mira, xa, non lle damos as altas e non lle pagas o sueldo tampouco. Si podes non cotices por el, tampouco. E así xa non lle xa te sacas de todo isto. Correcto. Pero é moi fuerte, é o que dis ti, que ao final o diñeiro público que todos que estamos poñendo todos, que obviamente é o que millor se debería gestionar, que é o que máis se ten que revisar se cumple as condicións, cousas tan básicas como un despido improcedente ou impago. Que ademais, ollo, cuidado, non é nin siquiera o programa máis barato da galega, todo o No. contrario. É No, un no, dos no, programas que dos poucos que aínda lle manteñen algo a audiencia da TVG porque está en mínimos históricos, e aínda por riba é dos máis caros. Quero dicir, porque cada programa, non me acordo de canto sale, pero sale por un tubo. Non sei se aparecía aí nesa noticia, pero vamos, que cada programa gosta os seus cartos. É dicir, bueno, en fin. Non sei que máis noticias temos aquí dentro deste bloque de información, Silvia. Neste bloque de información acabamos por hoxe, pero sí, vamos. Non tiñamos aí dúas...
Bueno, temos tamén, perdona. Punto gal establece que, segundo a orde de neutralidade ideolóxica nas aulas, máis inspeccións e límites a charlas e visitas. Educación inclúe nas instrucións para o curso 26-27 un endurecemento dos controis sobre as actividades complementarias e limita unha por trimestre as que non estean incluídas na programación anual, sobre as que mantén o control previo da inspección. Xa faláramos disto, porque xa faláramos de que se empezaba a implantar isto e de que ademais puxeran unha persoa que tiña outro cargo anteriormente nun puesto relacionado Sí, co Santi Freire, control. exalcalde de Noia, que en principio, por algún motivo, o PP de Noia gastou 30.000 euros en copas e pinchos. Sí, este é o tipo de noticias que vamos pasando, porque ao final, bueno, obviamente hai cousas máis importantes e despois ves Sí. a efectividade. Que incluso sonan raras, non? Porque Sí. dis ti, bueno, neutralidade ideolóxica, non, está ben, que non anden a adoctrinar os rapaces na escola, ese tipo de cousas. Pero que é a neutralidade ideolóxica? Realmente existe a neutralidade? Ou que nos queren vender como neutralidade é o adoctrinamento dentro das ideas do Partido Popular, que é o partido que leva gobernando este país século seculorum, e non haxa un mínimo de diversidade para que a xente, non sei, desarrolle algo tan básico como o pensamento crítico. Claro, é que a min o que me parece que, obviamente, parece que é neutral o tema de impoñer controles e que mandes a inspección cousas, pero realmente isto provoca, aínda que os da propia inspección e os propios controles, ao final, sí que che deixen facer cousas, o único que fai é que se fagan menos. Porque ao final, se ti queres promover e dinamizar e facer cousas, o último que che fai falta é que che impoñan máis cargas. A parte de, que me gustaría saber a min, que potestade teñen esas inspeccións e eses controles para decidir que cousas se fan ou non. Que criterios estamos usando? Bueno, é que a realidade que o que están demostrando é que realmente o que hai é unha censura. Sí. É unha censura política. E valeirar por completo que haxa cero pensamento crítico. Mira, por poñer un exemplo, nas letras galegas este ano, a autora homenaxeada, que xusto agora non me vai vir na cabeza o nombre, Begoña, non? Begoña Camaño, efectivamente, pois fíxose un cartel con debuxos, cun debuxo dunha escola, dun alumno que fixo, ou unha alumna, ou uns alumnos, que fixeron un traballo de información, de investigación, para ver que representaba, non, Begoña Camaño, e efectivamente, ó sorpresa, Begoña Camaño era activista e era nacionalista. Entón, dentro do cartel, que foi gañador dun concurso para homenaxear a Begoña Camaño, iba, pois, unha estrelera ali, unha esquiniña, entre moitas outras cousas, entre unha constelación de escritores, a Xunta, dentro dese famosa neutralidade ideolóxica, pois eliminou a estrela da bandeira galega porque, por favor, que vamos a representar a unha autora polo que representaba realmente? Ou non será mellor neutralizar o seu pensamento e facela, non sei, algo que entre dentro do filo do Partido Popular? Aparte de que me parece que está na liña de negar a realidade. Quero che dicir, obviamente estou totalmente en contra da ideoloxía nazi, pero ti nun libro non colles e censuras e borras toda a imaxinario e todas as fotos. Ti non podes facer ese tipo de cousas. Por non meter dentro do mesmo caixón que é o nacionalismo. Obviamente, pero quero che dicir, dentro que a libertad para ti expresarte, se ti empezas a censurar algo, estás negando a realidade. O sea, non é xa só que ti negues a ideoloxía das persoas que son boas persoas como esta persona que, bueno, aportou moitísimo, sino que ti como vas a dar clases de historia facendo neutralidade ideolóxica? Que vamos borrando todas as vamos borrando os nombres e a poder ser xa pechamos o libro e non facemos. Claro, esa non o abrimos. E se pode ser non falamos. Falamos algo de fútbol, e nada máis. Eso seguramente é neutralidade ideolóxica. É mellor que non abramos o tema. É mellor que non abramos o tema. Pero, quero dicir, ao final, o que nos están vendendo a moto para facer censura política, que é o que están facendo. Están controlando do que se pode e do que non se pode falar nas aulas. E a ver, eu creo que o que ten que facer o profesorado, e iso sabe perfectamente, é educar. E educar básase en falar de absolutamente todo. E basta xa de infantilizar máis da conta aos rapaces, porque os rapaces resulta que poden ter pensamento crítico. E é o que se debe, os rapaces e rapazas, é o que se debe fomentar. Que haxa debate, que a xente fale, que aprenda, que investigue, que se cuestione as cousas, que é para o que está a escola. E tampouco, incluso xa non diría, obviamente a infantilización dentro desta política, pero ademais que é máis de negar, intentar apartar, intentar controlar o relato que se dá, porque que un neno vexa unha estreleira,
Se quero che dicir eu. E que a vai ver igual, que a vai Que un ver. neno vexa unha charla feminista. Claro, a neutralidade ideolóxica que é? A ver, que non Ah, la definan ben. a do sentido común, Anxo. Do sentido do Partido Popular. A do sentido común. Si leva un popular no nome, que culpa teñen? En fin, dentro desta neutralidade ideolóxica temos un par de pezas máis para ir Sí. rematando o programa de hoxe. Falando de neutralidade ideolóxica, vamos falar doutro aspecto, sí, Da neutralidade que ten estamos falando de TVG, neutralidade ecolóxica. por exemplo. Por exemplo, esta noticia de Galicia 24 horas noticias, que recomendo vos xente de ser todas as noticias porque son todas unha absoluta Aí mentira. estades vendo o titular, Silvia, O cal é o titular, titular? a primeira parada do rei Xoán Carlos foi nun restaurante de Meaño onde comeu tortilla, peixe e fillós. Que ben come Que este podedes home. ampliar a Que información, ben claro. come este home, increíble. Como a nós, como se fora un máis. Podría ser tanto de Francia, que foi onde naceu este home, como de cos pedriños de abaixo, Sí, porque perfectamente. come o mismo que nós. É humano. Un defraudador de Facenda e todas as demais cousas que pode haber. Bueno, pode ser, non sabemos. Cuidado, non vai a ser que me pase de non neutral e me metan na cárcere. Eu non dixen nada. Pero, en fin. É humano, Anxo. É humano que come patacas, tortillas e pementos de Padrón. Igual que Trump e outros líderes políticos que tamén, pois, probablemente coman hamburguesas. E teñen fillos e mulleres. E gustalles pasear. Que ese é o máis importante deste tipo de figuras, sabes? Porque realmente A ti? é super noticioso que o rei coma tortilla, porque nadie se pode Consideras que hai imaginar. algunha noticia máis importante nun día Non. que comeu o rei emérito? No, a verdade que Eu creo que non o sea, hai. penso, pero A mí non se me ocorre nada máis importante, sinceramente. Que máis noticias de carácter neutral ideolóxicamente temos dentro da TVG? Temos Temos, máis? a ver, por poder Por poder velas estar, todas, claro. efectivamente, un Pero ano inteiro. esta tamén tampouco ten perda, non? Outra noticia de Galicia 24 horas, o Senado valida os cambios do PP na lei da P9 e devolve ao Congreso para que se pronuncie definitivamente. Vos ledes este titular? E o titular, o que deixa entrever, o que ti entendes como compresión lectora básica, é que, Dios mío, que ben o fixo o PP de Galicia, que os cambios que fixo foron aprobados no Senado, non? É o que quere dicir. E Non, Anxo, é tens que- algún detalle que poda facer que esta noticia ao mellor sea unha chorrada, poderíamos decir? Non sei, dime ti. Eu creo que ten maioría absoluta o Partido Popular no Senado e que, por tanto, non quere decir que esas medidas e esas reformas sean nada boas, senón que as puxeron eles mesmos. O que sería noticia sería que o PP fixera unha reforma e que chegara ao Senado onde ten absoluta e eles mesmos eso sí que sería unha noticia, se tiraran a reforma para baixo. Pero, mira, unha cuestión. Ao final aquí estamos centrando, porque non se recolleu da mesma maneira cando se aprobou no Congreso a transferencia e ademais de quen foi o suxeito do acordo, quen conseguiu, que grupo conseguiu ese acordo. Eso non sabemos, o que sabemos é que o PP as reformas que fixo aprobaron no Senado. Correcto. E ademais, centra o suxeito aí como se viñera da nada, non? Esta Ui, transferencia. Dios mío, que de repente apareceu un proxecto, Claro. unha proposición de lei aquí no Congreso, non sabemos. E gracias ao PP vais a facer ben, Ben, non? ben. Que Porque eles aprobaron as súas propias emendas. correcto, pero non nos acordamos de quen aumentou ilegalmente, por certo, segundo Moi a Unión ilegalmente. Moi legalmente, Pasando o plazo. segundo a Unión Europea. Guau! 20 anos antes de que caduque a concesión, vamos a prorrogar outros 40. Que pode estar mal, Nada. é totalmente lóxico, non? Iso fixo o Partido Popular ou fixo, non sei, o Bloque? Non sei. Sería o bipartito, probablemente. Eu creo que o fixo un señor con bigote. Seríamos do bipartito con bigote. Bueno, evidentemente, pois foi o Partido Popular quen creou este problema ca P9, porque hai que recordalo que se non fora pola prórroga ilegal que fixo o Partido Popular da concesión privada da P9, a día de hoxe a P9 sería pública. E, polo tanto, o prezo das peaxes sería infinitamente máis baixo se non directamente que non houbera peaxes. É dicir, É que aquí hai alguén que está vivindo dos peajes da P9 que leva pagada o sea, non sei se fixeron esa carretera por debaixo con resortes de ouro, porque que senón unha carretera que está pagada, repagada, é que está máis que pagada, e que o mantemento é, evidentemente, máis que excesivo, porque a Audasa saca millóns e millóns de beneficio todos os anos. millóns e millóns solo de con esta beneficio por autopista. algo que xa pagamos, Anxo. Pensabas que era para a nosa economía? Coller 3 días pola gripe. Iso sí que genera un impacto económico real. Se cada un de nós colle un día máis pola gripe, seguro que chega ao de facer pagarnos 3 ou 4 veces unha autopista xa está feita. Efectivamente.
E o tema é que justamente cos cartos que se sacan do Audasa hai unha Silvia que nos vas a contar. Seguinte noticia que non ten nada de relación, o sea, son completamente illadas, é que Praza Puntual publica que o Supremo condena a 4 anos a ex tesoureira de Audasa por apropiarse de 1,2 millóns de euros. Espera, Silvia. Calderín. Repíteme aí a cifra. 1,2 millóns de euros. Canto? Eu creo que pon 1,2 millóns de euros, tío. 1 millón de euros. Euros. Falaban os de Ildefonso, non? O sea, e iso é que eu non, obviamente, presuntamente, eu, claro, non teño unha bola de adivinación, pero estes son os que pillaron. Que a Sabe? ver, que ao final isto é un símbolo, quer dizer, isto é corrupción, evidentemente, a condena, pois ben condenada está, cos feitos probados, pero, a ver, que non que o peor de todo non é que unha persona fixera un caso de corrupción, non, é que Non, hai non unha sei. prórroga dunha concesión de algo que xa está pagado para que unha empresa teña beneficios durante 20 anos máis a costa da usura de todos os galegos e galegas. E a costa de que a nosa economía se vexa lastrada por pagar os beneficios a unha multinacional americana e que leven os cartos daqui. É dicir, que eso sí que é corrupción. Eso sí que é corrupción. Que se faga unha prórroga 20 anos antes de que acabe unha concesión. Para quen non saiba o que é unha concesión, é o Estado vai facer este servicio, é dicir, neste caso a AP9, pero non temos cartos. Entón, vamos a dicir a esta empresa que ten cartos, que adiante os cartos, que leve todos os beneficios, que explote económicamente ese servicio, neste caso a AP9, durante uns anos, os suficientes para que ese investimento lle sexa pagado sin que o Estado teña que pagar nada. Vale. Se a AP9 xa está pagada, que necesidade hai de prorrogar? Vouche dicir máis, nas concesións non só é que ti che paguen a carretera, o sea, ti financias a carretera e despois co que ti cobras estás financiando o que pagastes para facer a carretera. Tamén xa ten en conta o plazo máximo de concesión que ti ganes un beneficio. É dicir, non é que eles estean, bueno, non vou dicir a palabra prevaricar, pero non se sabe. Non é que eles estén ampliando a concesión para que esta xente se leve diñeiro porque esta xente levou moi pouco beneficio. Non. Esa Xa xente co activo, límite, beneficio. xa se calcula o beneficio e ti, hasta que non tes o beneficio, non se che acaba a concesión. Entón, agora estamos falando de que hai un extra de beneficio. Todos estes anos extras son este beneficio e ainda por riba unha señora roubou o diñeiro que a nós nos roubaron que estamos pagando extra pola pena. Se non ten perda. Pero o importante é que xa se aprobaron as emendas no Senado que o PP de Galicia o fixo. E o PP vai arreglar, porque estos rojos malísimos do Bloque que queren que a AP9 pase a mans públicas, que pase a Xunta de Galicia, que debería ser o propietario, non sei, como infraestructura principal que hai en Galicia, estes rojos malísimos que son do Bloque, bueno, pois vamos a arreglalo, ben, porque estes, dende logo, non lle saben a xestión, No, porque este problema... Pero o tema é eso, falamos de corrupción tantas veces, e efectivamente, a corrupción hai que ir detrás dela de toda, porque a min que alguén me explique que non haxa ninguén imputado por esta prórroga. Que non haxa ninguén condenado. Que alguén me explique que unha empresa se vai a levar a mans cheas beneficio tras beneficio tras beneficio. Limpio completamente. Porque o mantemento, vamos, está máis... Vale, sí, decir, non limpio completamente, pero un margen de beneficio un 95%. Absurdo. Que ben nos viñan, que se fora pública, se isto fora para financiar a sanidade, bueno, pois nos jodemos e temos que pagar e parece normal. Pero estamos falando de que isto está indo a persoas individuais que ademais non están facendo claramente unha boa gestión. Non, que ademais que vai para fora do Estado. Sí. Quer dicir, que vai para unha multinacional. Quer dicir, sí, que para os accionistas de Texas, Wyoming e de Israel, vamos, seguramente. E máis concretamente para a cuenta desta señora que é tesorera da Audasa, sí. Bueno, dende logo, en fin, que vaixe Dios o ves. En fin, Silvia, despois deste momento acalorado, temos algún tema máis de actualidade? Non temos ningún tema máis de actualidade, o sea, hai máis actualidade, pero hoxe xa non nos dá. É que eu creo que a actualidade está nos agitando, non? Demasiado, estamos mareados. Nos outros cando empezamos con este invento. Falábamos dun lema, non? Que era axitar a actualidade, e eu creo que ahora mesmo a actualidade está nos axitando nos por riba das nosas posibilidades. Vivíamos ben e non nos sabíamos, Dende logo.
Bueno, dentro deste programa tamén temos ás veces algunha sección un pouco máis distendida, fora da actualidade. Hoxe temos pouco tempo, pero creo que temos aí algún tema para falar, Sí, Silvia. queríamos falar un pouco, xa que chega o verán e estaredes escoitando todo isto na playa, si Dios é bo con vos. Queríamos falar de plans de verán, e máis concretamente do tema festivales. Que vos tamén podes estar pensando, bueno, isto tamén é un tema de actualidade no fondo, porque aquí hai moita chicha que cortar. Hai moita chicha que cortar. Ti fustes a algún festival últimamente, Anxo? Non, a verdad é que levo un tempo sin ir a un festival. Teño ganas, ao mellor pásome por algún festival Ao este fin de mellor semana. mañán incluso te pasas por algún festival. Poderíamos dicir incluso na Mariña Lucense. Guau! Cal será, non se sabe. Non vamos dar medallo. Non se pode saber. Pois eu antes xusto estuve no Mad Cool, porque, bueno, a ver, eu non son... Xa son fan e eu teño ido a moitos festivales. Agora xa non me vexo con tanta enerxía, pese que se o cartel é bo, hai que ir. Entón tocaban Lorde e Florence and the Machine, que levaba moitísimos anos querendo vela, e fomos, pero hai moitas críticas que facer aos festivales. Primeira crítica, que hai agora mesmo temos demasiados, porque ao final hai algúns festivales que son míticos de toda a vida, o BBK ou outros, que poden ter moi bons carteles, pero ahora mesmo estamos, eu creo que podemos decir que estamos sufrindo a burbulla dos festivales. Sí. Por non falar de certo festival que se fai cerca de aquí, que foi relativamente fai pouco, e A que ver que través... tema vas a abrir agora, Silvia. Estou a falar de que ao mellor certos festivales, como son cos que nos gustan, ao final temos que disfrutar e temos que vivir, porque senón isto non hai que non aguante, e eu son a primeira que estou a favor. Ao final, co rollo da cultura e tal, ao mellor estamos financiando a través de fondos Israelí. a un estado xenocida. É un tema delicado este, Claro, ves, sabes? é que intentas falar de cousas distendidas e últimamente que non hai maneira de distenderte. Pero bueno, vamos falar de outros aspectos dos festivales por un día. Quero dicir, Máis alá de que hai que revisar quen financia os festivais, que é algo importante. hai demasiados, temos demasiados plans para o verán, é moi difícil organizarse e tamén hai un problema grave, que é outra epidemia, Anxo, que é a epidemia de influencers. A epidemia de influencers afectanos a todos. Estás dicindo isto a través dun vídeo podcast que se emite por internet. Sí, pero eu, sabes, eu só son influencer nesta habitación, bueno, ni siquiera son influencer, pero eu nesta habitación falo contigo, pero despois intento actuar dentro da miña normalidade, que, bueno, cada un ten a súa, non? Cada un ten a súa normalidade. Pero eu vas a festivais e ves certos comportamentos de certas persoas que pensan que son eles solos. Sabes o que te quero dicir? Que ti estás camiñando tranquilamente e pode haber xente famosa dando voltas, gravando vídeos. Sí. Bueno, pode ser que sea unha xente que non ten unha actitude moi para confraternización, sino que pensan cositas. Despois tamén se pode falar das zonas VIPs que se generan Ui, nos ese sí que é un festivales. tema. Eso sí que é un tema. Zonas VIPs, que o VIP que che dá é servicios básicos como poder cargar o teu teléfono, un cuarto de baño de verdad e máis agua. Non sei hasta que punto deberíamos ser VIPs para poder acceder a semejantes servicios. E máis, que é outra cousa, outro melón que hai que abrir, que a xente no VIP, que paga máis, entendo eu, a menos que, bueno, hai moita xente que irá gratis, porque sempre parece que o están pasando fatal, cando teñen os millores puestos. Eso é certo. Eso é bastante Se certo. ti, non estamos no concerto, pero sempre en todos os concertos, ti vas a calquer concerto, estás pasando pipa ali achicharrao con 50 personas, non podes nin mover a uña do dedo gordo sin pisar a alguén. E miras para atrás, unha xente que está ali con aire acondicionado, oes, que son 5 patas, que teñen sitio para bailar, e está con cara de porco, tío. É que eu, jorocho que non o entendo. No, eso hai no que estudiar. Deberíamos facer unha reportaxe de investigación. Hai que chamar a Iker Jiménez, pero o que investigaba casos paranormales, non o que está ahora promovendo discursos neonazis. Ves como non se pode falar de nada? Non se pode falar de nada. E ti que, non tes ningunha queixa? Porque a mí encántame queixaron. A ver, eu creo que, por un lado, está ben que haxa unha profesionalización do tema dos festivais e da cultura en xeral. Quer dicir, eu creo que eso é algo positivo. Quizáis o problema que pode haber máis co tema dos festivais é esa ambición de que todos os festivales sexan o mellor, a un nivel enorme, quer dicir, que desapareceran case do mapa os festivais de formato medio, que son máis feitos Que son na os casa, millores. que normalmente son donde mellor se pasa. A nivel usuario, sin dúbida, porque nós ano pasado fóramos o Festiletras. Claro. A nivel usuario... Que non é precisamente dos pequenos, pero sí que é un formato que non busca a masificación.
A ver, pero xa se sabe cando se busca diñeiro e intentar que dache igual a experiencia do usuario ou cando se busca, pois, unha experiencia que a vivas, non? Sí, sí. Claro. Entón, eu creo que eso é unha parte que a min me dá un pouco de pena neste rollo, non? Porque ao final, tamén, non sei, casi que todo ten que ser enorme, gigantesco, dentro desta lóxica de que cada ano ten que ir a máis, ten que ir a máis. E non ten por que ir a máis. Ten que manter, para min, vamos, ten que manter unha calidade, ten que manter Sí, unha experiencia boa que ao final é do que sí. se trata, de pasalo ben. E para pasalo ben non ten que aumentar Non. o gasto, non ten que aumentar o No, de ingreso. feito vai á Dicir, contra normalmente. evidentemente non ten que ser unha ruína, poder ser, pero, home, hai un equilibrio dentro de todo este mundo e eu creo que ao final o importante é que a xente o disfrute, non? Sí, e que eu creo que hai moitas veces centrámonos, incluso nós como consumidores, en cousas que non son tan importantes porque ao final poderíanche vir uns artistas un poquinho máis pequenos ou poderíanche o escenario un pouco máis pequeno e cousas como a loxística. A nivel transporte, porque claro, facemos uns festivales supermasificados que van 100.000 persoas e despois hai un problema enorme a nivel de transportes porque hai moitas cidades que non, mismamente o Macul que fomos outro día, genera unha presión sobre certos puntos onde se fai que ti non o podes gestionar. Claro. E ese tipo de cousas son as primeiras que son máis importantes para non fastidiarlle tampouco a vida ao resto de persoas. Pois outro tema tamén importante é o tema da comida nos festivales. Ese é o melón, O tema na comida nos festivales, eu non sei que pretenden que pidamos un préstamo ao banco para poder pagar semejante situación. Debería ser, e o Festival o Mad Cool que fun onte, permitíache entrar con comida de fora. E eu creo que iso debería ser unha política que xa lle impuxeran a todos os festivales. E non só o que teñen que facer, sino que o teñen que anunciar. Bueno, iso de feito xa pasou co tema dos cines, por certo. Exacto. Aí hai É unha o mismo sentencia suposto. que dicir, claro, evidentemente entendemos que os festivales son moi caros, teñense que financiar, e Pero xa pagas, evidentemente ese outro tema, as entradas só dun festival estamos falando de 200, 300 euros, claro, algúns festivais grandes, dicir, entón hai un equilibrio. Os cines, por exemplo, no seu momento houbo denuncias porque os precios da alimentación que hai nos cines son abusivos. E Ese a así. xente intentaba entrar, por que? Porque o cine, o seu negocio principal non é a alimentación. E, polo tanto, a sentencia que hai que permite que a xente leve comida de fora dos cines é justamente iso. Sí, que a túa Se non é a actividade súa non fonte é, de ingresos claro. primario, non che poden obligar ou prohibir levar alimentos de fora. Entendo que che proíben levar unha cantidad de alimentos que ti Quer tamén dizer, ou sería vender, ou pero... prohíbes comer dentro do cine, que eso poderíase facer, Claro. ou xa está. Quer dicir, ou non podes prohibir os alimentos de fora. Pois eu creo que isto sería unha cousa básica e sobre todo tamén, e moi importante, non poder, en plan, ter que poñer fontes e moitas fontes. Sí, eso ademais entra dentro dos obxectivos tan desdeñados, non? 2030, pero é certo que, quero dicir, ao final, o mínimo, sobre todo neste verán, que levamos unhas Non, vagas porque de aquí é un calor problema de salud moi grande. terribles, quero dicir, o mínimo aceptable ten que haber fontes públicas, en xeral en todos os espacios públicos, en Eso é xeral. un melón que había que abrir tamén. En xeral, pero nos festivales, Máis. máis, porque hai unha aglomeración de xente enorme e o mínimo é ter algo despois para consumir, para beber, a Cada xente un vai que faga o comprar que queira, sí, o sí, sí. mismo. Así. Isto é o tema Sí. dos festivais, basicamente. En fin, Silvia, creo que non nos queda tempo para máis. Non nos queda tempo Non para sei se máis. queres rematar con algunha cousiña. Nada, que como usuarios temos que pedir máis, temos que reivindicar máis e intentar elegir millor as cousas. E pasalo ben, chicos, e damos Bueno, os festivales. para rematar, como usuarios e como persoas. Sí, bueno, claro, pero como usuarios máis, porque as empresas están a que poden de rascarche todo o máximo. Non quero acabar eu con isto, pero todos somos que eso. En fin, isto foi todo por hoxe. Vémonos no próximo asunto.